Estamos toda la semana de análisis de los resultados de las elecciones municipales del, del pasado 28M. Prácticamente sin solución de continuidad tenemos ahí ya también la convocatoria de las elecciones generales para el próximo 23 de julio. Y a finales de año habrá otras elecciones, las elecciones que van a elegir al nuevo rector de la Universidad de La Coruña una vez que finalizan los dos mandatos del actual rector Julio Abalde. El que ha decidido dar el paso es Ricardo Cao, que es catedrático de estadística e investigación operativa de la Universidad de La Coruña y ha sido elegido candidato por Novaluque, que es el grupo universitario que respalda a los que han sido últimos rectores a la Universidad Coruñesa, julia Valdez, José Luis Armesto, José María Barja, todos estos han tenido el respaldo de Novaluque como lo tiene en estos momentos Ricardo Cao, con el que compartimos los próximos minutos de radio. Ricardo Cao, ¿qué tal? bienvenido. Bien. ¿Qué tal? Muy muy bien. Gracias por, lo, por su interés también. ¿Por qué decidió dar este paso? Bueno, por, por moitos motivos. O motivo fundamental é que houbo bastantes colegas eh, da universidade que me animaron a facelo. Eu pensei no, con, con profundidade, porque supongo un cambio importante de actividade, como podes imaginar, eh, se, se un pasa a ser reitor ou reitor. Eh, e despois dese proceso de, de, de reflexión, eh, pois decidín que sí, que creía que era, que era importante tamén para para a universidade que que a xente que estamos, bueno, traballando activamente, tamén de vez en cando nos impliquemos en labores de xestión. Eh, entón, pois pues, foi unha unha cousa que se tratou evidentemente en Novalú, que nos seus distintos órganos e xa rematou pois pues, a decisión a vindeira semana, cando cando a asamblea pois pues, unánimamente, en fin, eh, proclamou o meu, digamos, decidiu que que eu ia ser a ca, a persoa candidata. Para min é unha honra e unha responsabilidade tamén. Uh -huh. Eh, bueno, eh estamos nun momento no que ademais entendo que é un momento delicado por decirlo así para a universidade, eh por moitos motivos. Un deles é que temos unha nova lei, unha nova lei orgánica do sistema universitario que vende ser aprobada hai un par de meses no, no Parlamento español e eh, entrou en vigor hai, hai poucas semanas que que fixo, dá, digamos, algunhas posibilidades interesantes de cambios, o mellor quedouse un pouco corta para as expectativas que tiñamos, en certo sentido, na, na comunidade universitaria en xeral, pero, pero realmente tamén ten algúns aspectos eh, positivos, o mellor un pouco tímidos, como, por exemplo, o, o aumento do financiamento que establece a lei A, ata chegar a un cento do PIB no ano 2030, que ven sendo máis ou menos casi o período de mandato do que será a nova equipa de goberno na universidade, na nosa universidade, porque esa é outra cousa, tamén a lei modificou a duración dos mandatos dos equipos de goberno, dos, dos reitores, reitoras, a, a, seis anos, que antes eran catro, e ademais sen posibilidade de reelección, como si era ata ata agora, que podían ser dous uh -huh. períodos de 4 anos. Entón, neses seis anos, precisamente, é onde máis ou menos vai se desenvolver eh, teóricamente o que marca a lei, ese, ese aumento de financiamento. Entendo que temos que ser moi insistentes niso, igual, igual se fixo de un xeito un tanto tímido na lei, eh, non concretando moito, pero, pero dende a universidade, e a Universidade da Coruña en particular, temos que ser teimudos tamén nesa exixencia de, de aumento de financiamento, no noso caso tamén perante a Xunta de Galicia, uh -huh. pero tamén temos que ser proactivos, no xeito de, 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 de nas fórmulas, nos, nos modos nos que ese, ese financiamento ten xe que ir aumentando. Dicíamos antes que Nova Luque respaldou os que foron os últimos rectores na Universidade da Coruña. Vostede está respaldado por Novalu haberá unha liña continuista se vostede finalmente o reitor? Evidentemente, o, mm, o, o, o núcleo, digamos, do pensamento que temos en Nova Luque, eso vai continuar damos unha importancia vital á universidade pública, de calidade, que estea financiada xeitadamente. Eh, estes 20 anos que xa é tempo, no que os reitores eh neste caso todos homens, de Nova Luque, eh tiveron as, as o seu, digamos, acción de goberno, fixeronse moitas cousas. Se un bota a, a vista atrás, dáse de conta o que cambiou, o que mudou a universidade nestes 20 anos, pero temos que tamén facer facer reflexión sobre outras cousas, outros aspectos nos que o mellor queda por facer eh, e, e mellorar. Por exemplo? Por exemplo, eh, o, que, o que acontece a partir da LOSU é que realmente as universidades imos ter unha liberdade importante para decidir como é a nosa estrutura. eso antes non ocurría tampouco, porque as leis orgánicas previas pois, non, non o permitían e temos que facer temos que facer esa reflexión sobre como queremos, digamos, estruturar a nosa universidade, pero hai moitas cousas que non teñen que ver coa ALOSU e que tamén temos que ter en conta. Por exemplo, unha das miñas preocupacións, como comentaba tamén na assemblea de unha semana, é a renovación generacional. A renovación generacional do persoal da universidade, especificamente, claro, evidentemente os alumnos son distintos cada pouco, pero teñen as mesmas idades esa é unha cousa, ás veces os profesores universitarios, e se cadra tamén os outros, temos a tendencia, non, non pasa o tempo, temos sempre, falamos con xente da, mes, da mesma idade, o que non ten a mesma idade somos nós. Sí, sí, sí. E, eh, e realmente, eso é un luxo, a verdade, ter esa, ese contacto sí. coa xente nova. Pero, pero eh, realmente a renovación xeracional é un aspecto moi importante. Pola, polas verbas precisamente do ministro de universidades que onde estivo na, na nosa universidade aínda que non tiven o prazer de, de estar con el pero poñe en riba da mesa un dos datos que, que é realmente preocupante na universidade española nos vindeiros oito anos máis dun 50% do persoal docente funcionario vais xubilar Eso é unha cousa tremenda. Entón, na nosa universidade seguramente non é tan marcado, pero é tamén bastante. Entonces, no podemos permanecer, digamos, expectantes, digamos, a que se vaya produciendo desierto natural. Tenemos que preocuparnos bastante por cómo acometer esa renovación generacional. Ese es un dos aspectos. Otro dos aspectos, a participación. Eu penso que na participación ben sei que a pandemia foi un elemento que de algún xeito aplanou a participación, pero por exemplo no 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 claustro universitario actual, que se fixeron eleccións hai un par de meses, máis ou menos, dos 300 postos, máis de 20 quedaron vacantes por non presentación de candidatos en distintos sectores, máis nuns que noutros. Pero temos que traballar tamén para que iso non ocorra. Non polo feito numérico de que haxa vinte tantos postos en cubrir, senón porque a comunidade temos que participar máis. Temos que participar máis nas, nas institucións, na toma de decisións, eh, chegadas por acordos e por amplas mayorías, e unha vez tomadas, eh, postos os objetivos, temos que traballar arreo todos. todos. Dixo antes, eh, a todo momento, todos os candidatos de Novaluque, homes. Non chegou ainda o momento de que Novaluque presente unha muller candidata a reitora? A mí parecería me fantástico que houbera unha, unha muller eh, candidata a reitora e reitora. Neste caso, pois, bueno, no, eu, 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 son como son, non, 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 podo non podo cambiar o que son, ainda que sí, adaptarme a cousas, pero semella que, que non foi non foi fácil conseguir que unha candidata a reitora fora, digamos, proposta no caso de Nova Luque, e finalmente, pois, xa xa che digo, eh, no meu caso, pois, eu preséntome por, bueno, por eh, sobre todo, diría eu, que por porque moita xente me animou a facelo, porque creo que hai cousas que podo facer humildemente, razoablemente ben, e, e dende logo, contarei con moitas mulleres, espero, eh, e a mellor algunha delas igual podría haber tido dado o paso ou non, porque tamén mudaron as normas para poderse presentar a reitor. Esa é outra cousa. Eh, a LOSU estableceu que as universidades no uso do seu exercicio van ter que, que establecer nos seus estatutos que hai nos que facer e renovar en dous anos, dende que se aprobou a, a lei, dende que se publicou a lei, e eh, danlle liberdade ás universidades a, a, a que requisitos tense que poñer para a figura de, de reitor eh, non, é, non obligando xa a que se xan catedráticas ou catedráticos como ata agora. Uh -huh. o que pasa é que, mentres tanto, porque eses estatutos vanse tardar, o mellor non os dous anos en facer, pero, pero case, porque as novas eleccións traen tamén algunhas incertezas que logo podemos comentar, pero realmente... Eh, con eses cambios estatutarios, o, o, o que previu, por certo, moi o final, na época de tramitación no Senado, cando estaba rematando esa tramitación, introduciuse unha, unha disposición transitoria que establece, mentre non haxe estatutos novos, que requisitos hanse poñer para as candidatas, candidatos a reitor. Entón, pois, xe pois, tres tramos docentes, tres tramos de, de evaluación positiva investigadora, e catro anos de xestión, sin requerir, eso sí, a, a figura de catedrático. Entón, bueno, iso introduce novidades de cara temporalmente. Logo, a unha comunidade universitaria temos que poñernos de acordo en que requisitos. Agarda arribáis nesas eleccións a, a reitor. Perdón, es, que ten... Agarda nestas eleccións a reitor. Aí non, non, moito tempo podemos escoitar a Ricardo García Mira eh, facer unha eh, forte crítica á actual xestión da Universidade da Comunidade. Eh, Ralf, a min agrádame confrontar ideas. Eh, e sobre todo parecería moi ben se hai alguén que, que, que non pensa que a candidatura que eu represento pois poda facelo axeitadamente ben na universidade que se presente, que presente as súas ideas parece ben dialogar eso é, moi bo especialmente nunha comunidade universitaria a miña idea eh, como comentaba tamén na asamblea de, da semana pasada precisamente con eso que comentaba da, da reflexión é ter agora un proceso de escoito importante un proceso de escoita con toda a comunidade universitaria, en principio lóxicamente, con Novaluque que xa se estivo facendo e xa xa de feito estoundo facendo o mellor de xeito máis individual, pero nas vindeiras semanas facer o xeito máis colectivo e non só con Novaluque que é PDI, fundamentalmente persoal docente e investigador, perdónade polas siglas que tendemos a utilizar, senón tamén cos outros sectores da universidade, o persoal da administración e Servicios, o PAS, e tamén o estudantado eh, e tamén co, co resto do PDI que o mellor non ten unha afinidade específica con Nova Luque. Esa escoita é moi importante, é diálogo, pero sobre todo neste momento escoita. Porque temos que tomar acordos e algúns deles teñen que facer co, co maior consenso, en particular a, o cambio dos estatutos da universidade, igual que nun país, pois a Constitución tratase de que se xa máis consensuada, pois os novos estatutos que teñense que facer, pois teñen que ser tamén con maior consenso posible. E hai que dialogar, hai que escoitar, hai que tomar grandes acordos e, eh, e poñerse todos mans a obra, todos, subliño isto. Unha última cuestión antes de marchar. é a súa idea pro campus de Ferrol? O campus de Ferrol ten algunhas singularidades moi moi interesantes. Eh, algunhas das titulacións que tive, unha, unha, labor, antes falábamos da, da, labor de, de acción de goberno destes equipos, por exemplo, nas titulacións hubo xa unha reforma importante. Eh, algunhas das titulacións do campus de Ferrol pois non estaban acadando seguramente o, o, digamos a resposta ou o interés por parte do, do estudantado e fixeros en cambios importantes. A titulación de xestión de moda, o cambio na, na titulación tamén de, de comunicación e, e, de, e realmente Mm, Ferrol ten algunhas algunhas eh, algunhas fortalezas moi moi senlleiras que teñen que ver coa súa implicación industrial e tamén naval. Por exemplo, unha das eh, das cousas que, por certo, se comenzou xa sendo eu vicerreitor de investigación, por tanto, hai un poquinho máis de oito anos, foi o que entonces se deu en chamar a unidade mixta de investigación entre Navantia e a UDC, que hoxe tivo tan boa saúde que é un centro mixto de investigación entre Navantia e a Universidade da Coruña, financiado tamén de xeito importante pola Xencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia, o que hai que agradecer, e moi importantemente pola empresa pública Navantia. Ese é un bo exemplo no que o mellor, eh, pois tamén temos que afondar. E, e igual, o mellor temos que facer na Coruña cousas como as que se fixeron en Ferrol, sen dúbida tamén con milloras no campus de Ferrol, noutros aspectos, seguro, seguro. Ricardo Cao, candidato de Novaluque á Reitoría da Universidade da Coruña. Gracias por estar connosco. Moitas gracias.